Compostaxe individual, composteiro comunitario ou empregar os colectores marróns do Plan Composta. Calquera opción é válida para tratar os nosos refugallos orgánicos. O importante é escoller a compostaxe. Isto sí ou sí, no ano 25 ten que ser. Así que hai que mentalizar a xente, preparala, que isto vai a ser obligatorio. Así que... Para ir mentalizándonos, o Concello de Pontevedra instalou hoxe unha carpa na Praza da Peregrina co gallo do Día Mundial do Medio Ambiente. Salimos á rúa con unha carpa invitando aos cidadáns a que se den de alta na recollida selectiva de compost a través do contentor marrón e ao mesmo tempo, pois, se se dan de alta para facer ese traballo comunitario e de axuda a recuperar o medio ambiente, evitar, obviamente, a loitar de alguma maneira contra o cambio climático. Celebran o éxito que está a ter na súa intención de estender a compostaxe a todo o municipio e cada vez son máis os cidadáns que se comprometen coa separación de residuos. E a nosa aspiración é que sexa pola vía do compostaxe individual feitos en domicilio, onde xa temos unha distribución de 2/3 de todas as vivendas do rural, ou do compostaxe comunitario, que efectivamente estamos moi orgullosos, porque está funcionando, producindo un compost de altísima calidad, polo comportamento de separación que a xente fai. A opción máis novidosa é a dos colectores marróns do Plan Composta, pensada sobre todo para facilitar a compostaxe ás persoas que viven en pisos. O contedor do Concello, imos deixando os desperdicios que se poden meter no compost, e logo levalo ao contenedor de cor marrón e xa está. A carpa volverá a instalarse os venres 4 e 11 de xuño en horario de 11:30 da mañá a 2 do mediodía e de 5 a 8 da tarde.